Benvidos a Historia ten voz, o programa onde viaxamos no tempo para coñecer xente que nos conta como era vivir en épocas pasadas. Hoxe preparemos as nosas sandalias e túnicas, porque nos agarda unha viaxe a uns tempos moi afastados. Imos a Hispania romana, hai case 2000 anos. Ali coñeceremos unha muller romana real que viviu no que hoxe chamamos España. Programamos a máquina do tempo e axustamos a nosa localización con cuidado para non aterrar no medio dun coliseo durante unha batalla de gladiadores e leóns. E alá imos, Hispania! Viaxamos ao século I despois de Cristo, cando a Península Ibérica formaba parte do Imperio Romano. Esta rexión chamábase Hispania. Estivo baixo dominio romano durante uns 600 anos, desde o século I a.C. ata o século V despois de Cristo. Esta zona foi moi importante para Roma, rica en ouro, prata, aceite de oliva, viño, trigo e tamén en cultura. Nesta época, algunhas das cidades máis importantes eran Tarraco, Emérita Augusta, Córdoba e Cartago Nova. Seguro que algunhas delas che soan. Hoxe chamanse Tarragona, Mérida, Córdoba e Cartagena respectivamente. Estas cidades eran verdadeiros centros de poder, comercio e vida social. Todas elas tiñan foros, grandes prazas públicas rodeadas de templos, edificios administrativos e tendas. Os cidadáns reuníanse ali para facer negocios, asistir a xuizos ou simplemente charlar. Tamén había termas, que eran baños públicos con agua quente, morna e fría. Sen dúbida, esta xente aproveitaba a vida ao máximo. A nosa convidada naceu en Roma, a gran capital, pero mudouse a Hispania coa súa familia cando seu pai foi enviado a administrar unha provincia. Na súa vida combina os costumes da gran cidade cos destas terras. Conseguímolo! Chegamos á Emérita Augusta e diante de min hai unha fermosa casa romana. Salve! Benvidos á miña domus! Grazas por recibirnos. Unha domus era a casa típica das familias romanas ricas, un patio central e varias habitacións alrededor del. Dixeches algo? Non. Só estaba admirando a casa. Grazas! É certo que é admirable. Construímola para ser fiel ao auténtico estilo romano. Como chegaches a Hispania? Meu pai traballaba para o Senado romano. Sí, como escoitas, para o Senado. Cando foi nomeado administrador, toda a familia acompañouno. Tiña uns 12 anos cando chegamos. Ao principio, todo parecíame diferente. A lingua, a comida, mesmo o tempo. Pero pouco a pouco funme afacendo. Fascinante! E como son os teus días aquí? Polas mañás organizamos a casa, imos ao foro a facer algunhas compras ou ocuparnos doutros asuntos e, ás veces, visitamos os baños. Tamén estudo co meu titor, a fondo no latín, a miña lingua, aprendo grego, aritmética e un pouco de retórica, que é a arte de falar ben. Impresionante! Iso é... Quero dicir, grazas. É común que as mulleres aprendan todas estas cousas? Non, a verdade. A maioría das mulleres romanas aprende principalmente labores da casa. Pero en familias ricas ou de alto rango, como a miña, é máis común recibir educación, especialmente para participar en conversas cultas cos invitados importantes que recibimos. Moi interesante. Que diferenzas observas entre esta parte de Hispania e outras zonas do Imperio? Aquí, en Lusitania, a rexión da que Emérita Augusta é a capital, as cidades son máis pequenas e tranquilas que en Italia, pero están a medrar rapidamente. A xente mestura os nosos costumes cos seus. Por exemplo, levan roupa romana, pero tamén tecidos e decoracións locais.
A comida aquí inclúe máis caza e máis peixe de río ca en Roma e aceite de oliva da Cordilleira Bética. No sur da península é tan bo que se envía ata a capital do imperio. Tamén notei que os invernos aquí son máis suaves que no norte do imperio. Lembro o frío que facía en Xermania cando comenzamos a nosa viaxe aquí. Iso é un cambio considerable, pero alégrame que aínda teñas costumes e lugares que che lembren a túa terra natal. Vexo que hai moitas decoracións pola cidade. Estás a preparar unha celebración. Non tes nin idea de canto gozo dunha boa festa. Así é, as festas das Saturnais comezarán pronto. Celebrámolas na honra do deus Saturno, o deus da agricultura, e teñen lugar por estas datas, a mediados de decembro. Durante varios días preparamos banquetes, xogos e agasallos. O curioso é que, por tradición, durante estas festas os escravos teñen máis liberdade e incluso trócanse polos seus amos para divertirse. Podes crelo? As rúas están cheas de decoracións e música e todos están de bo humor. Soa genial! Quizáis volva no tempo nuns días para velo en todo o seu esplendor. Aínda que creo que sería un pouco difícil comunicarse coa xente, xa que non falamos a mesma lingua. Como falas no futuro? Non me digas que te afastaches do fermoso superior latín. Un pouco sí. Nalgúnas zonas falanse idiomas que non teñen nada que ver co latín, pero noutras moitas, as linguas que se falan descenden directamente do latín coloquial que falaban nas provincias romanas, como por exemplo o castelán, o francés, o italiano, o portugués e mesmo o galego. Nese caso, de nada. Sen nós, non teríades unha lingua tan sofisticada, e estou segura de que sen a intervención do Imperio Romano non teríades progresado tanto noutras zonas. Que pasará coas nosas construccións? Son impresionantes. Sabías que dentro de moitos séculos aínda podemos ver restos deses teatros, pontes, acuedutos e outras estruturas daquela época? Por exemplo, o acueduto de Segovia ou o Teatro Romano de Mérida. Así é como chamaremos a vosa cidade no futuro. Son dous exemplos emblemáticos do legado arquitectónico do Imperio Romano na Península Ibérica. Non me sorprende. Os romanos sabemos o que facemos. Gústanos construir ben as cousas desde o principio, para que duren para sempre. Así que, de nada outra vez. Síntome obrigado a volver ao futuro pronto, pero antes de rematar, que pensades da mestura de culturas en Hispania? Creo que é o que fai que este lugar sexa especial. Nunca imaginei que podería sentirme tan cómoda lonxe da casa. Aquí, os costumes romanos conviven cos dos povos que estiveron aquí antes, como os celtíberos e os íberos, e isto enriquece a vida cotiá. Ademais, aquí decateime de que a forza de Roma non reside só nos seus exércitos, senón tamén na súa capacidade para unir xente de tantos lugares diferentes dentro dun só imperio. Que gran reflexión. Moitas grazas por darme a benvida a vosa magnífica domus. Vémonos nuns días para as festas. Grazas por escoitarme. Sempre sodes ben recibidos. Hoxe viaxamos ao século I despois de Cristo para coñecer unha muller romana de verdade que marchou da gran capital para vivir en Hispania. Falounos da súa vida cotiá e aprendemos sobre as súas festas e tradicións. Tamén descubrimos que non todas as familias vivían nas mesmas condicións. A súa historia recórdanos que as culturas medran cando se comparten e se mesturan, e que os traballos e costumes que apreciamos hoxe poden durar miles de anos. Grazas por unirte a nós en A Historia Ten Voz. No seguinte episodio, viaxaremos a outra época para descubrir outra figura que deixou a súa pegada na historia. Vémonos pronto!